Xa hai 400 inscritos na 24ª edición da carreira pedestre de Noia que terá lugar no municipio este sábado 3 de setembro. Como é tradición, dende a súa creación será nocturna, con saída ás 8:30 para os escolares na Alameda e ás 9:30 para os corredores que participen na absoluta cunha distancia de 8 km. A 24ª edición da carreira pedestre popular nocturna da Vila de Noia, que se vai levar a cabo este sábado día 3 de setembro en horario de tarde-noite. As categorías escolares participarán a partir das 8 da tarde nun percorrido que terá lugar aquí na nosa Alameda, e a carreira absoluta, que será unha proba de 8 km, terá o seu percorrido todo pola zona urbana, basicamente no casco urbano de Noia, para dar a conocer tamén un pouco os lugares máis emblemáticos da nosa vila. Vai haber carreiras aquí, os chupetes, pitufos na Alameda, e haberá logo 3 circuitos onde haberá de 1 km, 3 km e a absoluta de 8 km, que serán, como a última vez, 2 voltas, un circuito que decía totalmente urbano, onde se contará que a xente aí sempre estar moi encima e axudando aos corredores a correr máis aínda do que podan dar. A partir desta edición, a carreira levará tamén o nome de Hipólito Rei. O Concello e o Club pretenden así renderlle unha homenaxe póstuma a un dos grandes impulsores non só desta cita deportiva, senón do atletismo no Concello. Recordar a figura de Polo por a importancia e relevancia que tuvo naquelas primeiras edicións e o seu traballo continuo e a creación desa afición e a participación nesta actividade deportiva, e creemos que, como xa ven sendo habitual no Concello de Noia, cando desaparece unha figura que tivo un papel significativo en algunha actividade tanto deportiva como cultural, ter un recoñecemento e ter un homenaxe, incluso adicar un memorial ou o nome de unha determinada actividade a esa persoa, e creo que Polo é merecedor dende logo de ese homenaxe, dese recoñecemento.